O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, participou en Ferrol na apertura da quinta xornada Porto Empresa ou Porto, centrada no papel do Porto de Ferrol como comunidade enerxética e motor da descarbonización. Rueda reiterou o compromiso do goberno galego para apoiar o proceso de transición enerxética da industria, salientando o Porto de Ferrol como referente neste camiño. O presidente destacou que todas as inversións neste ámbito teñen un efecto multiplicador e subliñou o papel estratégico de Ferrolterra dentro do polo de innovación de enerxías mariñas e almacenamento enerxético. Este porto é os máis avanzados, se me permiten, en Europa en todo o que ten que ver coa transición enerxética e en todas as oportunidades que veñen a partir de agora. O hidróxeno, que ten uns anos por diante para desplegar todo o seu potencial, pero acabará desplegando, seguro. A enerxía fotovoltaica, aquí vais instalar a maior planta fotovoltaica nun porto europeo. Creo que isto é fundamental. Galicia tamén pode aproveitar as súas oportunidades nese campo. Todo o ecosistema de produción, almacenamento e exportación dos novos biocombustibles que se está facendo aquí tamén. O mandatario galego puxo en valor o potencial das renovables en Galicia e a necesidade de seguir creando alrededor delas un ecosistema industrial e tecnolóxico sólido. Lembrou que Galicia conta con recursos naturais para producir as enerxías do futuro e atraer industria vinculada a elas. Rueda insistiu no apoio da Xunta a un tecido productivo máis verde e destacou a Lei de Recursos Naturais como ferramenta para garantir que os beneficios das enerxías verdes repercutan directamente na cidadanía e nas empresas galegas. Nos estamos poñendo a nosa parte. Creo que o que hai que facer é a nos obrigar esa Lei de Recursos Naturais, onde salían noticias ao respecto, querer que se produzan enerxías verdes aquí e querer que eses beneficios repercutan directamente nos que aquí vivimos. Tanto os cidadáns directamente nas facturas de consumo eléctrico como tamén, por suposto, as industrias que teñan enerxía que necesitan e a precios máis accesibles. Deso vai a Lei de Recursos Naturais e deso vai a empeño da Xunta de Galicia xunto con todos os aliados, agradezco, hai varios hoxe aquí que están traballando coa Xunta de Galicia nesa sociedade de recursos de Galicia para poder conseguilo. Tamén reclamou ao Executivo Central avances nas infraestructuras enerxéticas necesarias para garantir a competitividade da industria, así como pasos adiante no corredor Atlántico Noroeste. Por último, Rueda referiuse ao proxecto Abrir Ferrol ao Mar, no que colabora a Xunta coa Autoridade Portuaria e que definiu como exemplo de traballo conxunto para impulsar o crecemento dende o propio territorio.